primeiro, boas tardes. Eh, Dar as grazas a nosa afección por o apoio incansable dende o minuto 1 ata o minuto 40. Que é fundamental para nós. Fundamental. Grazas eh, de todo o corazón e espero que o que queda co, co remate seguro que van a volver a estar aí con nos a to final. Despois o partido, bueno, pois pues, eh, a verdad que nos sorprenderon co inicio na, na zona 2-3 do, E xusto antes de, de sair, falamos de se si fan homes xogamos isto e se si fan zona xogamos isto outro. A verdade que fixemos dous ataques moi, bo, moi bons, os dos primeiros, con dous tiros abertos que non entran. E aí a verdade que entramos un momento de, de, de non creer, non? De, de que as cousas non saían ben, eh, eles anotan de contraataque e coñen a primeira a vantaxe. Despois xa, cando volvan a defensa home a home, pois eh, somos capaces de, de estar a bo nivel, eh, volver, e a verdade é que mantivemos un nivel defensivo, penso que moi alto, durante todo o partido, que foi, foi a clave, non? Xunto con ese momento no, no terceiro cuarto, no que temos acerto na, na liña exterior, anotamos eh, tres triples consecutivos, creo, creo recordar, no que se antoxa casi como una, un partido tan, de tan poucos puntos con unha ventaxa moi importante, E logo o último cuarto, bueno, pues o que fixemos foi intentar eh, manexar o, o tempo de partido con ataques longos para que esa verás de, de 11 puntos se, se, quedara, se quedara con nos, non? Felicitar, bueno, a afección como se afixen e, por suposto, todos os jogadores polo despliegue enorme que fixeron hoxe. Preguntas? non sí, sei sí, se sí, estiveu en el si? Si, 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 estive en claro. Sí, pero por nós, sobre todo, porque intentamos eh, estar ao marxe, non? Nin, nin o que fan os demais para ben ou para mal, que, que non nos afecte. Está claro que os, resultados agora os miramos eh, de outro xeito, é inevitable, non? Pero, sobre todo, estamos contentos por, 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 o noso traballo, non? Porque sempre falamos de, bueno, podemos estar máis ou menos acertados, eh, pero ter esa regularidade defensiva, pelexar tan duro como exixe Canarias, porque en Canarias exixe moito, porque é un equipo moi bravo, É eh, o que nos fai estar máis máis contentos, non é un, un golpe de de autoestima para afrontar agora estes catro últimos partidos que nos quedan. Non Non, no, ninguno, ninguno. Estaba perfectamente. Bueno, foi fue... non ha jugado porque, bueno, pues, pues decisión técnica, pero non no por nada, e ¿no? ni ni, ni hai nada raro, ¿no? en absoluto. Eh, un partido en el que eh, bueno, pues os cuatro están móviles e la defensa de, de cambios que planteábamos, bueno, pues hizo que Libon e Estef estuvieran mucho tiempo en pista, especialmente Libon, e, bueno, pues Oriol tamén ha estado francamente bien el tiempo que estuvo, pero, bueno, está tan contento como, como el resto dos compañeros. ¿Qué, ¿Qué, tanto por ciento que se ha logrado hoy de... Para... Para... Ni idea, ni idea, porque, vamos, es una una entelequia que ni me planteo ni, ni soy capaz de, de valorar. Solo dejo para vosotros. Nosotros lo que tenemos que pensar es seguir a, a Madrid, a, a pelear con, con el estudiantes y, y, a seguir. ¿no? Es decir, estamos muy contentos, hemos ganado, pero bueno, hasta... Hasta el lunes por la mañana que volvamos al trabajo, ¿no? Nada más. Eh, siguen quedando muchos partidos, sigue quedando mucho que hacer. Y, ah. y, punto, ¿no? Lo que sería ahora absurdo sería mirarnos el ombligo, porque tenemos que estar contentos por lo que hemos hecho, contentos por el trabajo, pero nada más. ¿Ni valora cuántas victorias eran falta para...? Nah, por supuesto que no. Si no hay más preguntas, gracias a todos.